xove, coa tua xente de toda a vida. Bueno, eu a primeira vez que me metín nesto foi porque fui a un casting. Buscaba un presentador para presentar un programa que se chama Café Café. E eu vim hasta Santiago cun amigo en coche. E había 500 ou 600 personas ali para o casting, todos guapísimos e guapísimas, porque non sei se lembras, antes, antiguamente, os presentadores e as presentadoras tiñan que ser guapos e guapas. Algo que, por sorte, xa non é así, ahora dá igual. Está lo dicindo por min ou algo así? Que non, home, que non. Pero é verdade ou non é verdade? É verdade, ahora é de todo. Cando eras pequeno, tuvías a televisión, e todo... Sí. E eu cheguei ali ao casting e eran todos Mr. Dinamarca. Todos que había ali. Sí. E de repente me colleron a min. Guapos, Me colleron a min para presentar o programa, que ao final lo presentei, pero bueno, colleron a min. Entón eu volvín, esa mesma noite volvín para casa, para a aldea. E esa sensación, sabes, de cando estaba volvendo, chegando á miña casa para poderlle contar a miña nai, sobre todo que meu pai estaba no mar, poderlle contar a miña nai de mamá, o teu fillo non é tan inútil e acabano de contratar para algo moi chulo e tal. Entonces, ese viaxe de volta, esperando ver a miña nai e dicirlo, foi espectacular. Foi un dos viaxes máis bonitos, sí. Sí, porque eu tiña o soño de traballar na televisión, pero claro, mentras non pasa, ese proceso é... sabes? Porque tú queres facer algo, pero mentras non pasa ese algo, na túa cabeza estás, e se non pasa, e se non pasa, e se non pasa. E unha vez que pasou... Que é o que vías daquela para que te inspirara na tele ou que te chamaba? Eu vía moitísimo a televisión, eu estou profundamente enamorado de televisión. E desde pequeno xa estaba, porque eu vivía na aldea, entre vacas, esterco e bosta, e a mí non me gustaba esa vida. Porque eu vía que acababa o colexio, os meus compañeiros da cidade, entre comillas, pois íbanse para ali, estaban facendo as súas cousas nos parques por ali, e eu tiña que ir á casa e andar cas vacas, con non sei que, cos cochos, cas galiñas, e non me gustaba. E entonces a miña ventana, a miña fiestra, era a tele. Entón eu puñía a tele, e aí, bueno, sabes, viaxaba e soñaba e me imaginaba. Nunca imaginaba que un día pudera estar dese lado. Nunca imaginaches este futuro para ti? No, porque os que nacemos na aldea hai 50 anos como a min, criáronos dunha maneira, non adrede, pero criáronos e educaronos de tal maneira que os que nacéramos na aldea non podíamos ni ser presentadores de televisión, ni xogar no Real Madrid, nin cousas desas. Eso cambiou, por sorte. Ahora dá igual donde nazcas. Tú podes ser unha estrella do Real Madrid, podes ser o que che día a gana. Antes non. Antes é como, non, eso é pos de Madrid. O teu futuro está aquí, claro, non? tú tens que estar aquí, poderás ir ao mar, como a teu pai, ou poderás estar cas vacas, ou poderás estudiar unha carreira e ser maestro, vale. Claro, despois vas te dando cuenta de que te engañaron. De que te engañaron sin querer, non? Porque depois pasan os anos e dices tú, pero se eu tamén podo facer eso. Claro, estes límites que pensaba que tiña, pois non son tales, porque os podes superar. Claro, hoxe xa se pode facer todo o que queira, O sea, podes ser porteiro dun club da terna e chegar a asesor dun ministro, quer dicir, hoxe non hai límite para nada. Despois dun tempo, chegou a revolución dos tonechos a Luar. Sí. Que pensaches naquel momento? De que maneira xestionar tremendo bombazo? Foi tan rápido dos tonechos, foi un éxito que isto é o raro. O raro non, ou supoño que igual pasa sempre así. Salimos en Luar un día e ao día seguinte xa a xente na rúa falaba dos tonechos e xa era... Aí estamos vendo imágenes de onde nos conocimos Víctor e eu, no programa Con Perdón. Aí foi onde nos coñecimos. Uns meses antes de ir a Luar. E Galloso e Manolo Vaz, directores de Luar, nos chamaron a ver se tiñamos algunha idea para Luar. E planteámoslle dúas. Unha que non nos gustaba e a dos tonechos que era a que nos gustaba. Pero planteámoslle a outra para que lle puderan decir que non. Os tonechos era unha familia que vivía ao lado de Luar e viña ali protestar a Galloso polo ruido, polas gaitas, polos Carlos Núñez, por todo. Sí. Pero foi un éxito desde o primer momento, Sí. Sí. Que nos sorprendeu, claro. Moitas veces dixeches que o humor que se fai aquí que é único, que demostrábalo cada vez que vos deixaban en calquera escenario, xa non só en televisión, senón tamén fora de televisión. Por que pensas que é tan especial ese humor tan noso? Esta é unha cuestión bastante complexa, pero cos anos fun entendendo que o que diferencia a Galicia realmente é a maneira de consumir o humor. Eu sempre poño o exemplo de, isto contaba Víctor Fábregas, ali un veciño que morrera seu pai, entrou, antes non había tanatorio, estaba na casa, poñíanse na casa os difuntos, e saleu da habitación
estaba a xente fora, os veciños, e dixo, este pollo ya está frito. Sabes? Iso é retranca. Sí. Precisamente. Que iso é algo que nos fai únicos, porque Eso. penso que só nós entendemos iso. Sí. Ti contarlle isto a Eu- alguén de fora non entende. Eu sempre poño o mesmo exemplo como retranca. Cando me piden definir retranca, sempre conto o mismo gag. Que é unha señora que lle dixo a outra, Antonia, hoxe pola mañá cruceime co teu Paco e non me veu. E dille outra, sí, xa mo dixo el. Xa. Eso é, claro, non digo que Eso. isto non se entenda fora, porque a veces se dice isto... Pero non se interpreta igual. Non nos Na, fai esa gracia que efectivamente, nos eu creo que pode se facer a entende, nós. efectivamente, pero non se toma da mesma maneira, non? Sí, Temos unha maneira de... Iso é maravilloso porque nos fai diferentes. Sí, Sí. eu que fago comedia na televisión de Galicia, é o que nos diferencia dos broncanos, Pablos Motos e demais, non? Nós temos algo que les non teñe, que é un país distinto, un idioma distinto, unha xente distinta e unha maneira de comportarse distinta, non? E Ole. iso só lo temos aquí na televisión de Galicia, e é a nosa gran arma, non? O país, a xente, non? E poderíamos levar ao noso terreno e o noso patrimonio tamén. patrimonio, Que é o que estamos falando de defendendo. Aí sí que somos hoxe. potencia en patrimonio, sí. non? Bueno, Tú vas agora che conto. Tú vas a Soria non ves nada, Vas en Soria, que hai en Soria? Hai algo en Soria? Algunha cousa En Huesca, que hai en Huesca? Frío. Algo de fresco, sí. Pero aquí, vayas pan de vayas, non? A verdade é que levantas unha pedra e aquí saeche patrimonio, iso é así. Bueno, Roberto, chega a primeira etapa de Land Rover, un par de escapadiñas a Televisión Nacional e demais, e chega a segunda etapa que é o Tonight Show. Sí. Xa convertido no clasicazo que é hoxe, con toda ese xitazo. Ti esperabas unha resposta dos galegos despois de todo o periplo tan enorme? Claro, Land Rover arrancou, perdón, no ano 2009. 2009, Entonces o lugar cando arrancaría, porque, claro, Pois xa leva uns aniños, pero Land Rover leva 16 anos, el lugar que leva todo, no? 30, no? Sí. Fomos aprendendo, os que o facemos, fomos aprendendo co público. Nós temos un público maravilloso e fomos aprendendo e o público nos foi levando hacia un sitio, hacia outro. Tive a sorte de atoparme con Touriñán, ahora a sorte de atoparme con Eva Iglesias. Claro, entonces, Tes un equipazo, eso verdade? Sí. facilitou moito as cousas. A xente é moi fiel, porque leva moitos anos véndonos, entón temos un grupo de persoas que nos ven sempre moi fiel, e agora arrancamos o diario, e claro, venos máis xente. Pois dixemos falar agora precisamente como estades vivindo ese cambio. Buah, terrible, porque eu metíme nesto para non ter que traballar. Claro, Pois non sei se cadra moito. claro, porque eu vía na televisión, vía os que salían na tele, e digo, isto é espectacular. Chegas ali, non faz nada, non? Posta ali a falar, e por me di cuenta, no, que hai que traballar muchísimo aquí nesto, non? E é unha pena, porque ainda encima, os que máis traballan son os que mellor lle salen as cousas. Bueno, pois menos Bertín Osborne. Tu conoces a Bertín Osborne? Ia che preguntar en que sentido, pero... No, digo no sentido de que non traballa. El Bueno. sale ali, non quer guión, non quer nada, faino todo e Así? tal. Sí. É así de natural. O pasa que nos en Land Rover, claro, hai sketch, debemos ser dos poucos programas xa que ten sketch, e hai moito traballo detrás de un equipo moi grande. E agora no diario, moitísimo máis. Ainda máis. Estamos máis felices de alguma maneira, porque o